coger ya la toalla, ¿va? Vamos. Bueno, pois nós o que recibimos foi varias chamadas de usuarios da praia indicándonos que había aquí un golfiño no río que estaba vivo e polo tanto tan pronto xa nos achegamos hasta aquí para ver o que se podía facer. E, bueno, chegamos e polo visto pois xa estaba, bueno, polo visto non, xa estaba o golfiño aquí varado na praia. Se lle deron os cuidados preliminares, como poñer unhas toallas para que a pel non sufrira, intentar deixalo tamén tranquilo, despois deses cuidados, a ver que... e esperar que cheguen os de CEMA, pero desgraciadamente o golfiño acaba de falecer agora mismo. É un golfiño común, o que pesa debe de andar sobre 150 kilos, máis ou menos, por aí. No río Miño é bastante difícil, hai temos algún que outro rexistro, é posible que suban un pouco máis do que pensamos, pero non, é unha cousa anecdótica que veñan aquí ao río. Seguramente ten algún tipo de enfermedade ou algún problema que fai que estes golfiños se desvíen das súas manadas ou se acerquen á costa, e cando isto sucede é que algún problema teñen, non sabemos aínda que tipo de problema poden ter, hai que facerlle agora a autopsia e ver que se atopamos algo que fixera que estes golfiños viñeran, ou que este golfiño viñera aquí a varar. En principio, o que digo, intentar deixalo o máis tranquilo posible, pero de ver que o golfiño pois, se arrima hacia a costa, hacia a praia, pois iso, que fixemos en principio, poñerlle unhas toallas por riba para que a piel non sufra os efectos dos rayos solares, non se debe de coller nunca un golfiño polas aletas, nin pola cola, porque iso pode ocasionarlle uns problemas graves na articulación, e tampouco nunca botarlle agua en riba do espiráculo, nin taparlle ese espiráculo con toallas nin con nada, para que eles podan respirar. O espiráculo sempre mantelo arriba, que non este metido na agua. Pois eu pedí á xente que non tire lixo ao mar nin aos ríos, porque un día mirei unha necrosia e dame moita pena os peces que morren, entón pido por favor que a xente non tire lixo ao mar nin aos ríos. Delgado. Un besito, amore. Todo bien, ¿sí? Moi delgado, no, delgado. Mira as marquiñas dos peliños de cando nacen. Mira o pájaro, volando, ole. Pon abaixo, intenta aí e vai tirando. Salud. Vacío. Sí, tío. Agora ni siquiera hai a ver. Oye. Pola outra non... Eu creo que non paga ser este. Bueno. 70 kilos. Por aquí, ¿no? O por allí.